Dous accidentes fatídicos nas últimas horas deixan 2 mortos. Na parroquia de Rodís, en Cerceda, un vehículo foise da vía e rematou emborcando. Varios particulares avisaron ao 112 de que o condutor podería estar atrapado. Os equipos de emerxencias desprazados ata o lugar tan só puderon certificar o seu falecemento. Finalmente, non foi necesario escarceralo. Outro home de 37 anos morreu ao voltear o quad no que viaxaba en Sarreaus, na provincia de Lugo. Son 1.500 kilos de cocaína, a cantidade de droga que se aprendeu na Pobra do Caramiñal, unha cantidade nada habitual que lograron localizar os axentes do grupo contra o crime organizado da Policía Nacional. Para interceptala foi necesario ir tras os narcos polo centro da vila nunha persecución de película. Esta tarde detiveron 3 sospeitosos, pero crese que noutro vehículo lograron fuxir outros narcos e non se descarta que con eles levasen máis estupefacientes. E unha explosión nun bar en Vallecas deixa arestora 25 persoas feridas, 2 delas en estado grave. O forte estoupido deixou completamente derruído o local e afectou as vivendas lindeiras. Os bombeiros continúan traballando para asegurar a zona. E ollo agora, unha horda de zombis vaga polas rúas de Vigo, pero non é para aterrorizar os transeúntes, senón para ambientar o comezo da 9ª edición do Galician Freaky Film Festival. Este ano haberá récord de participación, con 74 curtametraxes de 34 países, das cales 65 se exhibirán por primeira vez na nosa comunidade. Ademais das proxeccións, prepárase unha marcha de mortos viventes como exemplo do ambiente que o festival pretende deixar na cidade. Saúdos, boas noites. Esta madrugada na Pobra do Caramiñal, os axentes contra o crime organizado da Policía Nacional conseguiron comisar máis de 1.500 kilos de cocaína. Iso sí, despois dunha persecución de película pola travesía urbana, esta tarde detiñan a 3 sospeitosos, pero non descartan que outro vehículo lograse escapar con máis droga. Ten máis información, Andrea Otero. Si, efectivamente, a Policía Nacional decomisou esta pasada madrugada un alixo de máis de 1,5 toneladas de cocaína aquí na Pobra do Caramiñal, nunha operación na que xa foron detidas 3 persoas esta mesma tarde. A descarga producíase de madrugada na zona de Cabío e xa logo, cando estaba sendo a mercadoría transportada nun remolque dun vehículo, os ocupantes decatáronse de que estaban sendo perseguidos por axentes do Greco. En ese momento, os fardos comezaron a caer aquí, nesta estrada que se atopa a un lateral da vila moi preto do polígono industrial da Tomada. A investigación está aberta baixo segredo e non se descarta de que haxa un segundo vehículo implicado que saiu indemne desa persecución policial. É o momento no que os axentes da Policía Local da Pobra deteñen 3 homes supostamente relacionados coa descarga do alixo de máis de 1.000 kilos de cocaína comisado esta madrugada. As detencións producíronse arredor das 4 da tarde no lugar de Virxe do Monte, na estrada que comunica a Pobra con Santa Cruz de Lesón. Segundo fontes coñecedoras do caso, os 3 detidos de nacionalidade colombiana foron trasladados á Comisaría da Policía Nacional de Ribeira para ser interrogados por axentes do Greco, o grupo de resposta contra o crime organizado. A aprehensión do alixo de cocaína produciuse de madrugada nos arredores desta gasolineira situada nas aforas da Pobra, moi preto do polígono industrial da Tomada. A droga acababa de ser descargada nunha praia do concello. Os narcotraficantes intentaban fuxir dos axentes encargados da operación cando o remolque do vehículo no que transportaban a droga emborcou nunha curva. Fuxiron deixando atrás os fardos de cocaína. A operación, que está xudicializada e baixo segredo do sumario, segue aberta. Ademais de membros do Greco de Pontevedra, participan nela axentes da Policía Nacional de Ribeira e de Vigo. Un novo accidente mortal nas estradas galegas deixaba este sábado un falecido despois de emborcar en Cerceda a furgoneta que conducía. O único vehículo implicado no sinistro foise fora da vía e emborcou tras impactar contra un ribazo na estrada AC 413, na parroquia de Rodís. Ante a posibilidade de que a vítima estivese atrapada, desprazáronse ata o lugar axentes da Garda Civil, bombeiros de Ordes, Protección Civil de Cerceda e Urxencias Sanitarias. Tamén se mobilizou o helicóptero medicalizado con base en Santiago. Non foi necesario escarcerar a vítima, só puderon certificar o seu falecemento.
En outro tráxico accidente morría un home de 37 anos e a muller que ia canda el quedaba ferida tras voltear un quad en Sarreaus, na provincia de Ourense. O vehículo accidentado transitaba pola estrada de Freande, cando nun cruce de camiños foise da vía pola marxe dereita para esnafrarse contra o poste do peche dunha leira. Os servizos sanitarios que se desplazaron ata o lugar encontraron o condutor inconsciente e non puderon facer nada por salvarlle a vida. A parella foi evacuada en ambulancia con contusións graves ao hospital de Ourense. Ele é a primeira vez que colleu o quad, vale, a ver se entendemos a cousa. Botouse fora e despois tropezou contra o árbol. Pero os carnavales participaban muchísimo, e eran eles que facían carrozas e todo iso, eran moi bons rapaciños, pero así unha pena. Ele estaba casado, xa parexa. Tiña, non sei se ten unha nena ou dúas. E, de feito, o abuelo del é primo da miña nai. Eu conocía como, eles viña moitísimo aquí un dos abuelos, moitísimo, ca nena, ten unha nena super riquiña. O naufraxio do Tafra 3 en Mauritania deixa 5 desaparecidos. Os outros 21 tripulantes leváronos ao porto de Nouadhibou. Entre eles están os 2 galegos, patróns do barco, e un deles foi trasladado ao hospital. Un buque factoría chocou contra o pesqueiro que pertence a unha armadora viguesa. Continúa a busca de 5 mariñeiros en Mauritania despois de que un buque factoría con bandeira de Gambia abordara o Tafra 3, un pesqueiro de capital galego-mauritano que estaba a faenar no momento do suceso. No barco afectado traballaban 2 patróns galegos da zona do Morrazo que puideron poñerse a salvo. A consecuencia da colisión que se produciu sobre a tardiña de onte ao norte do país africano, o Tafra 3 sufriu unha fenda de varios metros a estribor que fixo que se afundira rapidamente. A tripulación consta de 26 persoas, 3 delas de nacionalidade española. Salvamento Marítimo, que contactou co seu homólogo no país africano, confirmou que hai 21 superviventes e que os 5 desaparecidos son de ascendencia mauritana. Diversas informacións apuntan a que o barco galego estaba en plena maniobra polo que tiña moi reducida a súa capacidade de evitar a embestida do outro buque. O barco afundido, que traballaba baixo o pabillón mauritano, tivo a súa base en Marín ata que foi trasladado ás augas africanas hai 4 anos. Na súa propiedade participa unha armadora con base en Vigo, onde seguían con preocupación a evolución do suceso. Segundo fontes da armadora do Tafra 3, os 21 mariñeiros que foron rescatados chegaron hoxe ás 6 da mañá ao porto mauritano de Nouadhibou e xa descansan no hotel. No punto do afundimento, outros barcos de capital galego están colaborando na busca dos mariñeiros desaparecidos. Polo menos 25 persoas resultaron feridas por unha explosión de gas nun bar en Puente de Vallecas, en Madrid. Hai 3 feridos graves. O estourido, que se produciu sobre as 3 da tarde, destruiu parte do portal e unha parede do bar e afectou tamén o edificio de vivendas situado en riba do local. Os bombeiros retiran os cascallos a man debido á inestabilidade da estrutura, o que faría perigoso introducir maquinaria. Nos traballos de rastrexo usaron cans para descartar que haxa persoas atrapadas baixo entullo. No podemos descartar nada en un derrumbe. Bueno, los perros son perros de búsqueda, tanto nuestros como de Policía Nacional, como de Policía Municipal, y su trabajo básicamente es, cuando hemos retirado los escombros, rastrear en búsqueda para descartar si tenemos otra persona atrapada. Unha fronte de chuvias e vento está provocando inundacións en numerosas incidencias en Cataluña, especialmente abundantes na provincia de Barcelona. O temporal obrigou a cortar 4 estradas e provocou case 200 chamadas aos bombeiros e o teléfono de emerxencias. Así chovía durante a tarde deste sábado en Barcelona, e non era o lugar máis afectado pola tormenta que azouta a maior parte de Cataluña desde este xoves. Isto outras imaxes mostran as consecuencias do temporal na localidade de Bagur, en Xirona. As intensas chuvias deixaron ata o momento rexistros inéditos no territorio catalán, con medias de 26 litros de auga por metro cadrado en só 5 minutos, acompañados nalgúns puntos por ventos de ata 95 km por hora. A situación obrigou a cortar 4 estradas locais afectadas por desprendementos, 3 delas na provincia de Barcelona e a cuarta na de Xirona. Tamén tiveron que interromper a circulación do tren entre as estacións de Martorell e Abrera. Protección Civil da Generalitat mantén activada desde o xoves a alerta do Plan Especial por Inundacións, xa que a situación pode ir a peor durante as próximas horas na metade norte e no litoral central e norte de Cataluña. Os bombeiros do goberno catalán atenderon nas últimas horas máis de 70 avisos relacionados co temporal, e o teléfono de emerxencias 112 recibiu desde o xoves pola noite máis de 160 chamadas.
O temporal desprázase tamén á veciña Comunidade Valenciana, onde a Axencia Española de Meteoroloxía activou un aviso amarelo por chuvias intensas durante o que queda de fin de semana. O sindicato CIGA convocou esta mañá unha manifestación en Santiago polos recortes no ensino público. Unha semana despois de comezar o curso, os profesores piden unha reducción de horarios e que se cubran as súas baixas. Os afiliados do sindicato CIGA percorren as rúas principais da cidade con pancartas pedindo recuperar os seus dereitos. E sobre esta manifestación convocada por un só sindicato, falou esta mañá o conselleiro de Educación, Román Rodríguez, asegurou que o goberno galego continúa traballando na mellora do ensino e destacou que este ano hai máis profesores e menos alumnos, polo que o número de estudantes por clase é menor. Estamos ante unha manifestación promovida por un sindicato, por o sindicato nacionalista CIGA, que dende o primeiro momento puxo como unha liña estratégica o fomento da confrontación. Nós estamos traballando para mellorar o sistema educativo. En este curso, con menos estudantes, con menos alumnos, vamos ter máis profesores. Temos xa unha das mellores ratios profesor-alumno do conxunto de España e en todos os informes nos quais se mide a calidade e a equidade do sistema, Galicia sempre sale ben parada. O primeiro centro específico para menores migrantes estará en Monforte. Son 80 prazas nun edificio da asociación Prodeme para aqueles que vayan chegando a Galicia nas próximas semanas. Dende a Consellería de Servizos Sociais, en desacordo co Goberno Central pola repartición establecida, apuntan a que seguen a traballar na procura de outras instalacións para novos acollementos. Este edificio da Asociación Prodeme Monforte será o que acolla en Galicia os primeiros 80 menores migrantes. En total serán 317 os que chegarán a Galicia, segundo contempla o reparto establecido polo Goberno Central. Unha decisión que din dende a Consellería impide seguir co modelo de protección desenvolvido a toda agora. Un sistema, como ben saben, se trata de 80 centros pequeniños, non que sempre mesturamos aos nenos de protección, tanto galegos con nenos de fora. Pero agora, nestos momentos, nos vemos na obriga de crear novos centros específicos para poder atender aos menores estranxeiros que cheguen á nosa comunidade. O primeiro lugar escollido para este fin trátase do edificio residencial Francisco Suárez. Galicia comezou a búsqueda de novas ubicacións, de novos lugares onde atender a todos estes menores estranxeiros e hoxe pois anunciamos que a Xunta de Galicia vai a poñer en marcha aquí, neste centro de Prodeme en Monforte, o primeiro centro específico para atender menores estranxeiros. Se trata neste caso dun centro da entidade Prodeme e vamos a poder atender aquí a 80 menores estranxeiros. A esta cifra súmanse outros 15 menores estranxeiros solicitantes de asilo que o Goberno Central debe acoller por orde do Tribunal Supremo e que aseguran virán tamén a Galicia. Dende a Xunta seguen buscando localizacións para a dotación de novos recursos e reclaman financiamento dende o Goberno para un proxecto que calculan costará de alrededor de 30 millóns de euros ao ano. E continúan as protestas en apoio a Palestina pola participación en la Vuelta Ciclista a España dun equipo israelí. Hoxe, un grupo de manifestantes pro-Palestina tentaron cortar a carreira a 19 kilómetros da chegada cunha sentada no medio da estrada e rompendo perigosamente o pelotón de favoritos da carreira. O intento quedou frustrado pola acción da Garda Civil. A etapa, con chegada a Bola do Mundo en Madrid, estivo salpicada por protestas contra Israel en numerosos treitos. A través das redes sociais, Alberto Núñez Feijóo lamentou a imaxe que se está dando de España en la Vuelta Ciclista. Di Feijóo, afortunadamente España non é isto. Engadiu que en lugar de que os ministros atenten estas actitudes, deberían condenalo, denuncialo e evitalo. Os cerqueiros galegos xa puideron volver coller bocarte nas augas entre o Miño e Fisterra dende o mércores. A Unión Europea permitiu reabrir o caladoiro e ata xullo do ano que ven os mariñeiros poderán coller 1.461 toneladas máis. A cota do bocarte para este verán aprobada para 3 meses, de xullo a setembro, esgotouse en só 2 xornadas, ao aparecer un banco de peixe grande e ter pesca libre. Neses 2 días, os cerqueiros colleron as 718 toneladas permitidas e houbo que pechar. Agora a Unión Europea fixo unha nova cota de 1.461 toneladas que quedan para capturar. Consumeuse moi rápido, estuvo cerrado creo que en torno uns 15 días máis ou menos para redondear, e o que nos permiteu foi que esta apertura de cuota de 1.400 toneladas intentar estirar o máximo que poidamos hasta o xullo do 26. Fai 3 anos contábamos con 1,64% da cuota para 150 cerqueiros que somos en Galicia casi,
unha cantidad risoria, en torno a 60 toneladas, 50 toneladas, 80 toneladas. E agora conseguir que o stock se separe en 9 oeste e 9 sur, pois conseguimos que a quantidade de cuotas sea un pouco máis adecuada ás necesidades que ten a flota. A nova regulación de capturas delimita os topes por semana, co que non se volverá a repetir a situación deste verán, que fixo baixar os prezos ao haber moito peixe xunto no mercado. Barcos que levan máis de 12 tripulantes poden levar unha cantidade maior, ou 120 GTs, é dicir, barcos grandes en sí, e barcos que non chegando a esas 120 GTs son capaces de alcanzar os 12 tripulantes, levarán 6.000 kilos a semana, e os barcos que teñan menos de 120 GTs ou menos de 12 tripulantes enrolados e dados de alta levarán 4.000 kilos a semana. Coa sardiña pechada e pouco xurelo, o bocar ten un recurso importante para o cerco. As últimas análises sobre a presenza de toxinas na ría non cambian o panorama. 3/4 partes dos polígonos mexilloeiros continuarán pechados o próximo luns. A presenza de toxinas nas rías mantense sen apenas cambios, segundo os últimos datos obtidos esta mañá a partir das mostras realizadas o venres polo Intecmar, o Instituto Tecnolóxico para o Control do Medio Mariño. A semana comezará da mesma maneira que rematou esta, co 73% dos polígonos mexilloeiros pechados. Estamos nunha situación na que hai 3/4 partes das zonas cerradas por toxina, básicamente lipofílica, algo de PSP, pero o principal é lipofílica. É unha situación nesta época do ano bastante habitual. Se acaso este ano foi raro que no mes de xullo estuvera todo ou casi todo aberto. Eso normalmente sempre hai polígonos pechados. As únicas variacións tras os últimos datos son dúas. O próximo luns vaise pechar unha zona de marisqueo na ría de Muros e vaise abrir outra na ría de Aldán que estaba afectada por toxina amnésica. Dos polígonos mexilloeiros só se salvan dos peches por toxinas os da ría de Ares Betanzos e os das zonas máis interiores da ría de Arousa. Onte tamén se levantaba o peche cautelar na parte interna da ría de Vigo pola presenza de toxina paralizante. E as empresas do metal en Galicia precisan traballadores cualificados. É unha necesidade, dende hai anos, para poder sacar adiante os proxectos encargados e poder asumir novas tarefas. Neste contexto de urxencia, a Asociación de Industrias Metalúrxicas formará desempregados para a súa incorporación o máis rápida posible ao sector. Enrique Mallón contanos na sede de Asime en Vigo que o prazo de matrícula para a formación no eido administrativo da metalurxia está aberto, porque tamén nas oficinas das empresas do sector faltan traballadores e traballadoras. Garántenos que este primeiro certificado de profesionalidade, hai 15 prazas, non será único xa que no que resta do 25 e no ano 26 irán abrindo cursos para soldadores, operarios de mantemento industrial, electromecánicos. Unha formación específica, unha formación axustada ao posto de traballo e tamén nos imos a aportar esas prácticas en empresas onde nos últimos anos temos unha inserción que supera o 80%, é dicir, máis do 80% de alumnos entra a formar parte das plantillas das nosas empresas. Porque a metalurxia non só a naval, senón a da automoción, aeronáutica e eólica mariña ten moita carga de traballo e menos man de obra cualificada da que necesita hoxe. O sector metal galego, que está integrado por máis de 60.000 persoas, precisa lo menos de 1.500 persoas para atender prácticamente os proxectos que están pechados a día de hoxe para os próximos anos. 1.500 persoas cualificadas preferentemente, pero realmente nos botamos en falta máis de 5.000 persoas para poder captar, absorber ou executar proxectos que vemos que estamos ollando a nivel nacional e internacional, que poderíamos participar, que poderían participar as nosas empresas. Estiman dende Asime que esta insuficiencia de traballadores cualificados falle deixar de gañar o sector un 20% da facturación, uns 3.200 millóns de euros ao ano. O sector da metalurxia supón o 19% do PIB galego. Esta fin de semana estáse celebrando en Lugo o segundo Foro da LA, un encontro de criadores, artesáns e comerciantes co que pretenden difundir os seus coñecementos sobre o gando ovino e os produtos que se obteñen das ovellas e tamén sensibilizar a sociedade sobre o gran problema que neste momento teñen os criadores. O principal problema que temos hoxe en día coa LA é que non podemos darlle saída. A lana está considerada un subproduto, non é un residuo. E temos que darlle salida como subproducto, é dicir,
temos que lavala para poder darlle salida. En este momento en Galicia non hai un solo lavadoiro para poderlle dar salida a esa lana. Este é un dos problemas dos que se fala esta fin de semana neste segundo foro da LA, un evento para dar a coñecer o traballo e os produtos artesanais que se obteñen a partir da LA. Mais aló do punto, con este material fanse cadros ou zapatos. É antibacteriana, é antifúngica, mantén a temperatura ideal do corpo. E despois, por exemplo, cando fais así as zapatillas, podes ponerlle coiro, podes ponerlle esparto ou podes ponerlle caucho. Dalá tamén se obteñen alfaias ou pezas de roupa. Antiguamente facíanse os puchos, que está catalogado no Trase Regional Galego de Faena, o sea que si antiguamente se facían xa complementos, pasa que fomos deixando de traballar alá. No foro tamén se ofrecen novidades de produtos obtidos a partir das ovellas. Empezamos cunha produción de subproductos da ovella, digamos, entre comillas, que son o salchichón e o chourizo de ovella. En Galicia hai unhas 130.000 ovellas, pero neste campo tamén se nota a falta de relevo xeracional, algo que se tratará de paliar coa creación dunha escola de pastores a partir do ano que ven. De sobra é coñecida a Ribeira Sacra pola arte e a natureza que arestora, pero hoxe achegámonos ata un lugar algo menos coñecido, no concello de Parada de Sil, que atesora, iso sí, unha parte importante da súa historia. Laura Álvarez. Durante case 100 anos, a fábrica de chocolate de Taimende foi quen de elaborar e vender os seus produtos dende o mesmo corazón da Ribeira Sacra. Foi entre o 1890 e finais dos anos 80 do século pasado. 3 xeracións dedicadas á súa fabricación e unha cuarta encargada de transmitir o seu legado. Hoxe en Teimende é día de festa, celebran o Día Mundial do Chocolate e fanno cunha xornada de portas abertas no museo que pode presumir de ser único en Galicia. Aquí nesta cuna de chocolate a familia Casares durante case 100 anos estuvo facendo chocolate. Cando na Ribeira Sacra non había nin comunicacións, foi un acto heroico, igual que recoller o viño nos bancais, pois eles pouquiño a pouco facendo con cacao de diferentes partes do mundo fixeron unha casa do chocolate, unha fábrica moi coñecida nesta zona. Foi aló polo 1890 que arrancou a aventura da familia Casares coa elaboración do chocolate. Vendíano na provincia de Ourense e o sur de Lugo. Elaborábase de xeito totalmente artesanal. Estas dos tareas lo hacían siempre los más peques de casa. Es un negocio familiar pequeño, hay que aprender el oficio ya desde pequeñín. También digo que son las más agradecidas. Esto, aquí de vuelta si sobraba no venía. O negocio perviviu durante un século e todo dende aquí, dende esta pequena aldea en plena Ribeira Sacra. Nosos pais non puderon acceder a estudios superiores e, sin embargo, foron capaces de darlle unha dimensión nova á fábrica que heredaron dos nosos avós, expandila, introducir o marketing, estaba suscrito ao periódico, é dicir que para o seu contexto foi unha dimensión enorme e un esforzo elevado. Hoxe convidan a chocolate elaborado por un mestre chocolateiro coa receita orixinal da familia. O museo abriu as súas portas en Teimende hai 10 anos. Pois entre todos estamos intentando que isto remonte e que siga un poquinho para adiante como legado, non? Para en memoria dos nosos pais e dos nosos antepasados. O Día Mundial do Chocolate conmemora o nacemento de Roald Dahl, autor do libro Charlie e a fábrica de chocolate, e a do fundador da compañía de chocolates Hershey nos Estados Unidos. Unha data para lembrar e, sobre todo, xa imaxinan, para degustar. E atendan, porque unha horda de zombis vaga arestora polas rúas de Vigo. Mortos viventes que intentan meter medo aos transeúntes, pero máis que medo, a verdade é que só pretenden crear ambiente con vistas ao Galician Freaky Film Festival, un evento de cine de terror que arranca o vindeiro venres a súa xa 9ª edición. Os zombis non nacen, fanse, ou máis ben maquíllanse. Estou utilizando carne artificial que está feita con vaselina e harina, e a prótesis é un parche para ollos con producto por encima para facer a herida e listo. Me gusta mucho el Halloween y todo y esto me divierte. Hai quen se converte en zombi porque outro o ataca.
Pois eu saín a comprar o pan e un pouco de pasta de dientes, porque non me quedaba na casa e resulta que atacoume un zombi. Teño aquí o meu pequeño un pequeño verme, chámase Paquiño. E non me atopo nada, colle unha man por aí para comer algo, pero ando con fame. Un xeito de crear ambiente para anunciar unha nova edición do único Festival Friki de Galicia que comeza a vindeira semana nos cines Tamberlik de Vigo. A homenaxe a McDonald's comeza pola peli homenaxeada e a que aparece nos nosos cartéis, que é Rocky Horror Picture Show, que faremos pois a súa proxección e logo nesa clausura toda a parafernalia que rodea a esta película. E inauguramos o día 19 con El jovencito Frankenstein e La novia de Reanimator, máis doctores chiflados, máis McDoctors que teremos ao longo de todo o festival. 6 longametraxes e máis de 70 curtas de 34 países proxectaránse na gran pantalla durante 2 semanas, en que o que se busca é pasar moito medo. Saír a bailar, copear, sociabilizar, pero antes de que se faga de noite. As sesións de tarde están de moda, o coñecido como tardeo. Nos achegámonos na Coruña a onde estes encontros. Non é preciso que caia a noite para sair de festa. O Porto da Coruña acolle este sábado unha macrosesión de tarde. O encontro arrancou pasadas as 6 e está previsto que remate contra as 11 da noite. Acostumbradas ao tardeo, xa non queremos a noite, a verdad que non, Es fiesta, pasarlo bien y estar socializar y estar todos juntos. Eu é que agora xa non me deixan salir de noite, entonces xa me apuntei ao tardeo. Nesta cita da Coruña manda o pop dos 90 e dos 2000, o reggaetón clásico e os éxitos do verán. Un remember de antes, entonces, unha variación de todo, nos van cantar todos, seguro. Seguramente, máis despois da cerveza, seguro que cantamos todos. Ya me puse al día porque ya estuve mirando la playlist y ya vi que había los Summer Hits de los 90. Somos ochenteras nosotras, pero bueno, tenemos la excusa aquí en las jóvenes. Hai unha franxa de idade ampla entre os asistentes, pero a maioría anda entre os 30 e os 50 anos. Para la gente de casi 40 y de 40 para arriba es lo mejor, porque tenemos niños, los empaquetas con los abuelos y te vienes a beber. A noite chega un momento xa que nos cansa, nos que xa temos unha edad, xa peinamos algunha cana, non moitas, pois gustanos a tarde. O evento concitou varias despedidas de solteira. A mí me trajeron de sorpresa, yo no sabía que iba a venir. Yo estoy despedida. ¡Se casa la novia! Es una sorpresa, no supe nada hasta hace 10 minutos. Tamén é escenario de celebración de aniversarios. Nuestro 60 cumpleaños. E daquela estamos aquí de celebración. As sesións de tarde son unha moda estendida por boa parte de España que parece que chegaron para quedar. En Santiago é unha das 15 cidades españolas recoñecidas pola UNESCO como Patrimonio da Humanidade. Para conmemorar os 30 anos da creación deste selecto grupo, hoxe celébrase a Noite do Patrimonio. A capital galega xa abriu algúns dos seus espazos recoñecidos para polos en valor, non, Paula Cantelar? Exacto, David, é o caso do Pazo de Xelmírez, tamén do Pazo de Fonseca ou desta Casa do Cabido, onde precisamente estamos asistindo a unha visita guiada por parte de María Mareiras, a artista da mostra Tras a Pegada das Musas, unha mostra que, por certo, se vai poder ver ata as 11 da noite, que neso consiste a Noite do Patrimonio aquí en Santiago de Compostela. A idea desta xornada é poñer en valor o patrimonio e impulsar o seu coñecemento máis alá do uso exclusivamente turístico, ofrecendo a oportunidade de coñecer obras de arte de noite a horas pouco habituais. Neste caso van estar abertas as portas de 9 da noite a 11. E ademais esta iniciativa de Noites do Patrimonio tamén se vai completar, por certo, coas xornadas de Patrimonio Agora. É unha parte da programación dedicada a coñecer os espazos de creación compostelanos máis contemporáneos, como son os talleres de orfebrería de Brigantia ou tamén da xoieira Susi Gesto. Ademais, os compostelanos e compostelanas e todas aqueles curiosos e curiosas que se queiran achegar van poder facer en exclusiva unha peza colectiva. Nunha ferramenta de visibilización do valor patrimonial a través de actividades singulares. O tema que se fai conxunto nunha noite, bueno, pues para celebrar este gran valor que son todas as cidades patrimonio da humanidade que hai no Estado español. Bueno, pues danza contemporánea hai que ir aí aberta, non esperar moito en concreto, pero sí que, aínda que non teño moitas referencias, parece que sí que é unha bailarina importante.
E a Cidade da Cultura converteuse esta tarde no campo de batalla de gladiadores que tiveron que enfrontarse a unha carreira de obstáculos que puxo a proba a súa forza física e, sobre todo, mental. 2000 persoas competiron na Gladiator Race, cargada de diversión e tamén de solidariedade a favor da asociación Art for Dent. Máis de 6 kilómetros a carreira polo Gaiás, pero non só iso. Polo medio, unha chea de obstáculos como estes, que dan para rir, sufrir e superarse unha vez completados. A Gladiator Race é unha aventura onde intentamos poñer el límite ao corpo, poñemos máis de 40 obstáculos nun percorrido de máis de 6 kilómetros. Entón, sempre temos sorpresas no percorrido, hai obstáculos un pouco de equilibrio, de forza, de diversión, outros de actores disfrazados, entón, un pouco de todo. O primeiro é vir con ganas e vir mentalizada de que non compites con ninguén, ao contrario, a xente axúdache, compites contigo mesmo e cada ano inténtalo, polo menos acabar. Xa non digo facelo en bo tempo ni en mal tempo, pero rematar a carreira, conseguir a túa medalla e decir, conseguino. E ademais da satisfacción de chegar, o evento ten carácter solidario para axudar a financiar unha investigación nefrolóxica que se fai no Hospital de Santiago. Nunca pensei eu correr este tipo de carreiras, pero facémolo polo motivo que o facemos, que é dar visibilidade á enfermidade de Dent, e somos 400 persoas con esta camiseta e a verdade é que moitísimo apoio e moi contentos de que sea tan visible unha enfermidade tan minoritaria como a enfermidade de Dent. Vai €1 de cada inscrito, de todos os casi 2000 que hai aquí. Despois, Banco Mediolanum ten aberta unha campaña de donacións en Migrano de Arena, que temos uns sorteos para que a xente done a partir de €5. Poden donar hasta o 31 de outubro. Se conseguimos ata €5.000, Banco Mediolanum duplica o importe. A maioría compite por equipos e todos destacan o bo ambiente e compañeirismo que hai no percorrido, no que a clasificación é o que menos importa. Usuarios, familias e traballadores dos centros de Proxecto Home Galicia xuntáronse hoxe en Santiago na festa da Solidariedade. Arredor de 700 persoas compartiron experiencias nunha cita en que celebran o aniversario desta entidade que leva xa 35 anos loitando e traballando polas persoas con adiccións. No multiusos do SAR xuntáronse 700 persoas entre usuarios, altas terapéuticas, familiares, voluntarios e traballadores de todos os centros que Proxecto Home ten en Galicia. Oxe, viu xente con familias traendo comida para unha festa da solidaridade que se reúnen todos os centros de Proxecto Home Galicia facendo unha festa e compartir con outras familias e con outros internos é moi gratificante porque ves que non estás só. Compartir un momento de vida, sobre todo de transmitir a esperanza e visibilizar que hai esperanza no campo e no mundo das adiccións e que estando acompañados, estando ben, se pode sair desta problemática. Comezaron pola mañá na Praza da Quintana e remataron cunha comida de confraternización con actuacións musicais protagonizadas polos propios usuarios de Proxecto Home. A festa busca homenaxear a todos os que fan posible os éxitos da entidade na loita contra a drogadicción. Punto de inflexión más importante de mi vida. De hecho, yo tengo 2 cumpleaños que celebro al año. El mío, el día que nací, y el segundo, el día que me dieron el alta terapéutica. Desde os terapeutas, o centro, que máis decir, de verdade, estamos gratamente, pero moi agradecidos a todos. Unha xornada festiva en que tamén conmemoran os 35 anos de historia desta entidade que a día doxe axudan as 400 persoas nos seus centros de Santiago, Vigo, Ourense e A Coruña. Ata aquí o telexornal Serán. Xa saben, a información sempre actualizada minuto a minuto na nosa páxina web en g24.gal.